Tras pasar a noite fugado da policía local, esta mañá os axentes detían a Diego Silva Charlín, presunto responsable do atropelo mortal de onte pola tarde en Vilanova de Arousa. O home, veciño de Vilanova de 44 anos e sobriño de Manuel Charlín, entregábase aos axentes despois da mediación dun familiar. La policía local, que estuvo toda la noche, porque ayer estuvieron allí ya en el momento, estuvo toda la noche buscando con una intensidad, porque quedaron muy, muy afectados por lo que pasó y se pasaron la noche en vela delante de la casa del sospechoso y todo. Segundo as testemuñas, el sería o responsable do atropelo que rematou coa vida de Dolores Ventoso, de 78 anos. De una vecina de este pueblo muy conocida y querida y respetada, y que falleció en el momento. Eso es lo que pasó. Tan duro y tan corto como eso. En el momento quedó ya no hubo nada que hacer, ¿no? A muller cruzaba pola rúa Agustín Jambrina tras saír da igrexa parroquial e preto do seu domicilio cando foi arrolada por un vehículo de alta gama. A ver, hay quien decía que iba a más velocidad que menos. Lo que sí pasa es que arrastró el cuerpo un tramo largo y bueno, pues y siguió, eso sí. La velocidad es relativa, en urbano cualquier velocidad es alta. Esta tarde o detido prestou declaración e o xulgado de Vilagarcía decretou prisión provisional comunicada e sen fianza. Silva Charlín está investigado polos delitos de condución temeraria con manifesto desprezo pola vida dos demais, homicidio imprudente e abandono do lugar do accidente. Tamén se decretou o decomiso do vehículo e se lle retirou de xeito cautelar o permiso de conducir. A ver, todos andamos en la carretera. Hay que andar con prudencia. Y después, si tienes la mala suerte de que atropellas a alguien, que le das un golpe a otro coche, que puede quedar herido, lo que no puedes hacer nunca es irte y dejar a una persona herida, sí, porque obviamente cuando el coche marchó no sabían si estaba ni herida ni muerta, no paró. No se puede dejar a una persona herida tirada en una carretera. Diego Silva ten xa antecedentes por infraccións ao volante. En 2011 foi condenado a 2 anos e medio de prisión por un accidente do ano 2007 en Vilaxoán. Nese momento arrolou o vehículo que conducía o exconcelleiro vilagarcián Juan Antonio Dios, que faleceu no acto.